xabaril, lobo, oso e agora corzo. Este animal trae de cabeza aos produtores de viño que ven como día sí e día tamén lles entra nas fincas estragándolle todas as cepas. Nova ameaza animal. Hoxe no termómetro. 11:46 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois efectivamente, os produtores, os que teñen viñedos, preocúpalles esta nova ameaza porque, claro, non é o mesmo que os axentes forestais dictaminen a hora de acceder ás axudas que se trata dun ataque dun corzo ou dun ataque de xabaril. Por eso, nesa zona alba donde esta mesma noite Venceslao, co que antes estabas, sufriu un destes ataques, están a examinar case centímetro a centímetro esas polas, non? Sí, pois estades a ver os estragos, os últimos estragos que sufriu aquí Vences no seu viñedo. Bo día, a pregunta do millón é de quen? Pois exactamente, esa pregunta, é dicir, outra noite máis chegamos aquí, vemos os destrozos, a verdad que é desesperante. Bueno, tradicionalmente, pois é o xabarín quen fai os estragos, sobre todo cando vemos a actividade que hai na terra, é dicir, as pisadas, os excrementos, pero sí que é certo que os danos pois tampouco parecen os que normalmente facía un xabarín. Bueno, dando constancia disto, cando veñen os axentes forestais, pois o que me din é que a verdade é que parece un pouco ramoneo dos cortes, porque últimamente sí que está vendo aquí pois máis avestamentos do corzo, que non era o tradicional, non é un animal que normalmente estaba aquí, pero sí que levamos uns anos que se ven, e a problemática está aí, que a administración somente cubre os danos en este caso, do lobo, do oso, para nós do xabarín, pero non do corzo. Entonces, bueno, pues a verdad que nos quedamos un pouco desprotegidos. Os axentes forestais, evidentemente, queren empatizar connosco, ven os destrozos, pero eles teñen que facer o seu traballo. Si ven que é corzo, pues teñen que dicir que é corzo, evidentemente, ainda que moitas veces eles mesmo me din que, bueno, pues que a actividade parece, vense máis pegadas de xabarín que de corzo. E un pouco, bueno, pues vémonos un pouco desprotegidos, e o que pedimos a administración, unha que cubra os do corzo e en xeral que se tomen medidas en xeral para que os animais que teñen teñen que estar aquí, é dicir, a fauna salvaxe é importante, e o que ten que facer, bueno, pues ver como podemos solventar estas problemáticas. Claro, estamos a ver, xa o distí, bueno, os surcos na terra xa poden ser un claro indicativo do xabarín, pero estamos a ver pois que as ramas, as propias vides, están todas arrancadas. Arranca todo, en caso incluso a veces rompe todo que o bico deste ano, e a problemática é que para a pérdida de colleita deste ano, incluso pois hai dificultades para poder ter poda ano que ven, ou incluso a cepa pode chegar a secar, se non neste ano, no ano seguinte. É dicir, que é moi difícil cuantificar os danos en solamente o que é a pérdida de kilos deste ano. Claro, tamén é difícil, bueno, pois xa estamos a ver, xa o distí, que incluso para os propios axentes, pois ver que animal é o que está a facer os danos. Dicías ti que sospeitades de que poda ser o corzo, non era moi habitual, non? Que o corzo entrara nas vides. Non é habitual. O lógico que sería que o corzo, pois a maior mordera e comera. Ese sería o normal, vale? Somente coller as puntas, os brotes novos, ou incluso das cepas pequenas, pois aí sí, pero non semellante destrozo, porque a mellor podía ser, non sei, se fora todo máis coa cabeza que rompera todo, pero que se ven realmente que arranca e que tira o chan. En outras zonas, en outros concellos, sí que teña un compañero que ve claramente o corzo o mellor saindo dali, e sí que ve que come todo. En este caso non o come, o está a tirar noite sí, noite tamén. Vences, ante este aumento que sospeitades vos do corzo, debería de entrar entón nas indemnizadas? Son destrozos, é dicir, se o do xabarín se contabiliza e hai un prexuicio e se intenta solventar e mitigar a pérdida, pois tamén se é do corzo, vale? Pois, compañeiros, aí tedes a preocupación e a frustración daqui dos produtores do Ribeiro ante estes estragos. Moitas grazas, Salva. Bueno, pois non me extraña que teñan preocupación porque, claro, eles semella, polo que escoitábamos aí, María, que teñen bastante claro o que está a suceder nas súas vides, pero, claro, se imos logo a letra pequena, a diferencia que hai nas axudas, pois non me extraña que, eu dicía antes, que esa autopsia teña que facerse case, pois centímetro a centímetro, hai moito en xogo. Bueno, as mordidas nas follas para ver que rastro deixan, as pisadas, todo iso vai dar pistas
de que animal, pero dende logo o que deberíamos de facer é regular como antano, cando non había este tipo de problemas, as poboacións de todos os animais, porque agora está todo tan descompensado. Sen dúbida, pois imos de feito, para ter máis datos por riba da mesa, a coñecer algo máis sobre Bernardo, como actúa, como é este animal que estaban dicindo aí, cada vez está máis presente no noso rural. E veremos que factores influen en que aumente a súa presenza. Hai un fundamental, o bosque gaña terreo, ben pola despoboación do rural ou o abandono de terras agrícolas e pastos, e eles, os corzos, prefiren zonas boscosas. A máis diso, aumenta a súa presenza en zonas onde hai menos depredadores e onde hai restriccións á caza, e son animais máis difíciles de cazar. Por qué? Son esquivos, desconfiados, pequenos e delgados e teñen un oído agudo que detecta ruídos a longa distancia. Non tivemos, ademais, un inverno en Galicia extremadamente frío, polo que a súa capacidade de adaptación mellora na nosa terra. E como actúa? Pois pode moverse varios kilómetros na procura de alimento e evita as horas centrais do día. É máis activo o amencer e o atardecer. Hoxe falamos do Ribeiro, de zonas como Beade, vimos de velo, ou Toén, pero o mes pasado víamos como se paseaban polo monte de Santa Trega, na Guarda, foron captados por cámaras de trampeo cando a especie na zona, ollo, estaba desaparecida hai unha década. A súa presenza non chega a valores moi altos, pero suficientes para afectar os agricultores. Contábame o Santón hoxe en Maquillaxe que, a diferenza do xabaril, que fai un estrago xeral na planta, o corzo é máis quirúrxico, vai ao gromo, e iso afecta tanto a colleita deste ano como a poda do ano que ven. Pois creo que Sosantón, como sempre, dá no cravo, e que era un pouco que comentábamos xa antes, Ima, que eles sobre o terreo teñen moi claro como actúa un e outro. O problema é que agora mesmo, pois as axudas de danos do corzo, pois non están aínda tipificadas. Claro, é que de aí depende, non, ese estudio minucioso de saber quen foi, porque evidentemente se tratará dun oso, dun lobo ou dun xabaril, pois xa estaría coberto, pero o que ocorre que o corzo, que un novo habitante agora mesmo que está intervindo nestas. Eso tamén é como sorprendente, non? Porque é como que o mundo rural ten que estar tamén actualizándose todo o tempo, porque cada día falamos de novos actores, de novas ameazas. Pois aquí se xa eran poucos, que xa estaba o oso, estaba o xabaril, tiñamos o lobo, pois agora únese tamén o corzo, pero é o que falaba, non, Bernardo? Realmente o bosque cada vez vai a máis, o rural cada vez está máis despoboado, eles teñen que buscar comida, evidentemente, porque se teñen que alimentar, e isto é un problema, pero claro, o problema vai ser incluir os corzos pois dentro desa liña de axudas a hora de pagar pois eso. Porque aí, como efectivamente apuntabas, Sosantón, e o víamos ademais aí moi ilustrativamente, os danos que provoca un e outro animal son igual de dañinos para as vides, pero son moi diferentes. Sí, son totalmente distintos en épocas distintas tamén. É dicir, o corzo busca, pois eso, o gromo. De feito, xa non nos viñedos, pero, por exemplo, cando se plantan árbores no monte, estánselle poñendo proteccións tamén porque eles van a esos brotes, non? Entonces, non deixan crecer os árbores. Pero é unha competencia da comunidade autónoma, está delegada xa, recollida no Estatuto de Autonomía, todo o que son animales silvestres. Entón, eu non teño tan claro de que as indemnizacións non inclúan o corzo. O problema que temos aquí é un tema de proba, non? E entonces eu penso que non só os axentes forestais, senón pois un perito agrónomo ou o que sea, que sí que periten e que fagan un estudio bon do tema. Tamén están dicindo as asociacións de que levan sin cobrar as axudas desde o ano 2020. E nisto, se me permitides, eu creo que tamén hai incluso ata debate, María, porque hoxe consultábamos con distintas fontes e non había acordos sobre se hai máis ou menos corzos. O que nos dicían, por exemplo, é que creen que non é que has aumentado a súa poboación, pero sí a súa frecuencia de ataques. Claro, porque probablemente, aínda que non haxa máis individuos por cada grupo, sí pode ser que esa proximidade do bosque favoreza as incursións dos que sí existen, que é unha das liñas das TESE que están a avaliarse con respecto a esta nova praga, se se pode denominar así, pero eu insisto, temos o problema do lobo descontrolado, os corzos, os xabaríns. Antes, o equilibrio era da propia natureza, permitíase a caza, controlaban os propios gandeiros e os agricultores todas estas lacras. Hombre,
cando tes prohibicións expresas sobre o tema da caza, estamos vindo que hai un efecto rebote, mellor que dar axudas e permitir a regulación natural e o control das especies que son autóctonas, porque non son especies invasoras, non é unha nova especie que non coñecéramos. Sí, é un problema complexo porque esta mañá, por exemplo, tamén nos dicían que se seguían abatindo corzos, o que pasa que igual tamén pois esta proximidade, esta dispersión rural que temos cada vez máis, ou agora que estaba mirando Pepo, como outro día falamos tamén dun ataque coordinado de varios animais, que aquí tamén temos algo semellante, pois a saber, non? Pode ser que empece a ver unha figura similar a Sutes, unha unión temporal de bichería, por exemplo, para organizar os ataques con máis efectividade. Pero, bueno, é certo que dicía María, que a mí o que me chama a atención é que se cada vez hai máis corzos, ou parece que hai máis corzos, cada vez hai máis xabarín, ou parece que hai máis xabarín, eu non sei o lobo porque non come corzo máis xabarín, e venga pola vaca, porque ao final é como un desequilibrio que en algún lado está facendo aguas, e non sei por qué, pero vou dicir unha cousa aquí clara, o corzo en Galicia existe por culpa de Roberto Vilar, que botou anos dicindo que somos corzos ou que somos, e agora aí están os corzos. Un biquiño, por certo, para Roberto Vilar, que os Island Rover aquí na Televisión de Galicia. Bueno, 11:57, pómonos un pouco serios.